Sucedeu neste restaurante de Nigrán. Aquí viviron momentos de moita tensión cando un octosenario, cliente habitual do local, se atragou mentres comía. Acercouse o señor que estaba atragantándose, eu tamén me acerquei e xa vimos que non reaccionaba. Intentamos darlle golpes nas costas e demais e non reaccionaba. A rápida actuación deste garda civil que estaba fora de servizo e comía no local coa familia foi determinante para salvarlle a vida. Bebeu un trago de líquido, xa expulsou directamente por a nariz e xa vin que non respiraba. Entón empecé a facerlle a maniobra de Heinrich, con sorte que saiu ben e nada, expulsou a pataca. David séntese moi satisfeito de que todo rematara ben, pero resta importancia a súa actuación. Porén, os propietarios do restaurante e a vítima do atragoamento non van esquecela nunca. Axudar a todo o mundo. De feito, o chaval que se levantou primeiro tratou de axudar. A diferencia é esa, que pola profesión sabía o que había que facer porque é o que estamos entrenados para facelo. O home atragoado recuperouse sen complicacións e acudiu ao cuartel da Garda Civil para agradecer persoalmente unha actuación que lle salvou a vida.